Había moita xente que non sabía quen era Virxinia Pereira, ou a persoas que sabían que Virxinia Pereiro era, que para aquel momento era para moita xente, a muller de Castelao, pois tiña unha imaxen dela como pois eso, unha señorita ben da estrada, dunha familia de dereitas, non? Cando o seu pai era liberal, o que era conservador era do Castelao, que é verdade que non había moita diferenza entre liberais e conservadores naquela época, pero bueno, era a filla dun diputado liberal. Este libro chamase precisamente A vida incerta, porque Virxinia foi facendo plans na súa vida, e a vida lle foi cambiando os plans, non? De feito, empezando porque Castelao era mozo da súa irmán, Eva non era o mozo dela, non? Pero cando morre outra das súas irmáns no parto, a familia decide que a moza de Castelao ten que casar co seu cuñado viúvo para ocuparse daquela criatura que acaba de nacer, non? Esa que tamén di moito de como nos trataban as mulleres. Entón, bueno, pois Castelao sigue compartindo cuadrilla aquí en Compostela con Virxinia e con outra irmán de Virxinia, con Sara, con Pérez Biondi, o seu home, entón acaban namorando, non? Pero esa é un pouco a primeira anécdota, non tiñan nin que ter casado con Castelao a priori, non? Pero namoran, ao final consigue ela, que era moi testana, pois anular as reticencias do seu pai, que non lle gustaba moito aquel rapaz que se empezaba a destacar en Compostela por facer caricaturas, pero bueno, ela acaba a carreira de medicina, entón o futuro de Virxinia, digamos que era ser a muller dun médico de Rianxo, pois tamén unha postura máis ou menos cómoda. Pero despois, claro, tamén chega o problema da cegueira de Castelao, empeza a ter crisis el de cegueira, entón di, claro, se eu quedo sen vista e non podo seguir traballando como médico, o meu fillo e a miña muller non podo mantelos, porque naquela non había unha, como hai agora, non, a seguridade social ou se pasaba algún problema. Os únicos que tiñan garantido esa posición, digámoslo así, se non podías traballar, era o personal funcionariado. Entón, ele cando fai unhas oposicións para a estatística e chegan a Pontevedra. O neno morre cando aínda viven en Pontevedra, e claro, foi un momento que podía ser un cataclismo para calquera parella, e en cambio a eles pois uninos moito, non? A Castelao e a Virxinia. De feito, naquela período que foi a cidade no que máis viviron como matrimonio foi Pontevedra, estaba moi metido en política, xa na preparación do estatuto con Bóveda, e ela estaba ocupándose do neno que estaba doente. Entón estaban bastante afastados. Hai, de feito, pois, é coñecido e histórico, no? Que hai unha relación extramatrimonial de Castelao e estaban bastante afastados. E porén o pasamento do pequeno, que os afonda aos dous nunha tristura inmensa, pois sí que os une. Hai unha dúbida, non? Que é porque ela marcha a Madrid con el, que ela non acostumaba a acompañalo nas súas viaxes como deputado. En cambio, cando el vai a entregar nesa comisión que entrega o estatuto aprobado polo pobo galego en xuño do 36, ela viaxa, non? Sabemos se porque non quería quedar soa despois do pasamento do neno, se por consideraba que esa viaxe era moi importante, era histórica, porque estábamos entregando o estatuto, ou porque el xa aventaba ventos de guerra. El xa decía antes, non? Quedou escrito en algún epistolario de Castelao que vai a haber unha guerra, non? El tiña bastante claro, non? Entón non sabemos por que viaxe a ela a Madrid, pero afortunadamente faino, e claro, eso cambia moitísimo a súa vida, senón probablemente estaría detida. Castelao tiña unha enfermidade que lle provocaba episodios de cegueira, é dicir, non vía nunca ben de todo, pero había momentos en que máis ou menos se defendía e outros momentos nos que era case total a cegueira. Entón, conta el nun epistolario que, nunha das súas cartas, que é Virxinia a que lle axuda a facer as proporcións. Contaba, por exemplo, cando fai esa serie de debuxos dos negros de Nova York, conta que Virxinia lle di a man esquerda quedouche un pouco máis pequena que a dereita, fai un pouco de ollos, non? Eso contaba el. Ela tamén, que teña así bastante sorna, tamén conta nunha das súas cartas, creo que a muller Otero Pedrallo, Josefina, dille que Castelao, que dice, estoulle chamando xa o meu bacallao, porque naquele momento había unhas latas de conserva que levaban a un mozo arrastrando un bacallao, asuxeitando, non? E dicía, son como un mozo ese das latas, e teño que levar o meu bacallao sempre comigo, porque está en este momento, non? Bueno, poñanlle humor os dous, pero ela, eso, dende acompañalo físicamente, de leválo con ela, ata axudarlle coa vista,
ata logo cousas que non tiña tanto que ver coa cegueira, senón coa personalidade del, non? Que cando foi do exilio non quería coller un céntimo das arcas da República e entón ela era que se ocupaba guardando parte da herdanza do seu pai ao pasar a fronteira, non? É que se ocupaba un pouco do día a día de mirar, de ter para poñerlle un plato de lentellas, mentre se ocupaba da patria, ela era que se ocupaba así un pouco do mundano, que tamén era importante, non? Que para el todas esas cousas pois quedaban fora do importante. A maior, digamos, implicación política de Virxinia vese a raíz da morte de Castelao no ano 50, que ela pois empeza a ter, sobre todo, moita relación epistolar con Otero Pedrallo, que é unha persoa que a trata como Virxinia Pereira compañeira na loita, non como a viúva do prócer, non? Que é a persoa que máis, eu creo, que menos, de xito menos machista fala con Virxinia, e temos cartas dela onde queda patentísimo un fondo compromiso galeguista, republicano e, sobre todo, antifranquista, non? Seguro que imbuída por todo o que lle teñen escoitado a él, non? Isto está claro, probablemente, que se non casara con Castelao, pois igual a súa implicación política non era tan fonda, pero é fondísima, non? E mesmo cando casi con 80 anos regresa aquí, regresa a Galicia para loitar contra a dictadura, recuperar o legado artístico e político de Castelao, pois fai moita defensa, contan así xente, non? Curra, Méndez Ferrín, xente que estivo con ela, contan como defendía a lingua, como defendía os dereitos de Galiza como nación, como defendía a República, non? Eso, mesmo con 80 anos, que podía xa ter deixado un pouco atrás todo isto, ela bueno, que deixan clarísimo cal era o seu pensamento, e tamén é como unha brúxula, como un compás que di que cousas teñen cabida no pensamento de Castelao e cales non, non? Viaxa varias veces desde Bos Aires ata Galicia para defender o legado artístico e político de Castelao tamén, pero tamén incluso artístico, non? Ela chega con Paz Andrade como letrado a iniciar, digamos, un pleito, non? Ante a dictadura para decir, oigan ustedes, que vostedes acaban de expoliarlle polo expediente de responsabilidades políticas ao meu home toda a súa obra, e toda esa obra fixo estando casado comigo, por lo tanto eu teño a mitade, non teño dereitos gananciais tamén sobre esa obra. Entón enfróntase á dictadura para que toda a obra poida quedar no museo, e despois mesmo ten que enfrontarse un pouco coas súas cuñadas, porque Castelao morre sen testar, na misoxinia da ditadura franquista, cando un home morría sen testar, se a súa muller non tiña descendencia, que eles neste caso xa non tiñan porque morrera o pequeno, a herdanza era para a familia del, materna. As mulleres non tiñamos ningún tipo de dereito, polo tanto, morto Castelao, morto neno, toda a herdanza de Castelao era para as irmás, non para Virxinia. Entón, claro, ela ten que enfrontarse tamén incluso ás súas propias cuñadas. Aí hai un epistolario tamén con Paz Andrade, con Otero Pedrallo, pois un pouco de dor, non? De como pode ser que me estén negando que quede coas cousas de. Entón, bueno, incluso ten que loitar contra a súa familia política para conseguir que toda a obra de Castelao fique no museo. Ao final, o museo chega tamén a un acordo con as irmás, con ela, bueno, todo queda ali, non? Pero ela tivo que pelexalo, non estaba tan claro que fora esa o destino final. Así que eu creo que sen Virxinia o Museo de Pontevedra non sería agora mesmo o Gran Museo de Castelao. Ela quería estar, morrer en Bos Aires, ser enterrada na Chacarita con ele, que chegara un día de xuntar volver á terra cando se cumplira o que el deixou mandado, non? Para volver á terra, estar o fillo, o pai e ela xuntos, e tampouco se lle cumpriu. Afortunadamente, polo menos, grazas á Asociación de Amas de Casa da Estrada, puideron xuntala co seu fillo, co seu pequeno, ambos están na Estrada. Cando atopabas a alguén que coñecía, que ti lle preguntabas quen era Virxinia Pereira e sabía quen era, tiña un pouco esa visión, eso, de que era unha muller de dereitas, de que era unha muller casi florero, que non tiña ningún interese
pola vida política, non? Que estaba ali con Castelao, incluso que era ciumenta, non se fala nada das amantes de Castelao, que temos probas de que algunha hubo, que ia con el a todos lados, non porque el tivera unha carencia visual, senón porque ela era moi ciumenta, eu atopei algún escrito de algún señor que, bueno, vaya por Dios, non? Que todo eran, ela ten que ir a todas partes, mira que pesada, non? É dicir, que tamén hai esa vida incerta, é dicir, hai non só pesa sobre a biografía de Virxinia o silencio do descoñecemento, senón que tamén pesa a historia mal contada de que a ela non lle interesaba nada a política, de que ela ia con el porque tiña ciúmes de outras mulleres, cando para el era obrigado que estivera ela, porque precisaba moita axuda para todo, non? Pola súa problema de vista. Entón, bueno, pois é moi injusta a historia con Virxinia e con outras mulleres, non só polo silencio, sino pola historia mal contada, non?